E estes días o Conservatorio está de actualidade porque remata o curso académico. Estes días está aberto o plazo para a inscripción nas probas de acceso, pero é que durante o confinamento, a parte da grande labor académica que fixeron os docentes e que tamén, lóxicamente, o esforzo que fixeron os alumnos, a parte de a labor puramente estudiantil e docente, houbo outra labor, a de expresar os sentimentos de o que pasa pola cabeza dun artista, dun estudiante de música neste confinamento. Ese é o obxectivo do proxecto Notas Confinadas, un proxecto educativo que poden vostedes estes días comprobar os seus froitos a través das redes sociais. Vicente Castro é profesor de piano en o Conservatorio de Culleredo e é o artífice, o principal impulsor desta iniciativa. Vicente, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como xurdiu este proxecto, este Notas Confinadas, e para todos os veciños que nos escoitan e que non saben en que consistiu, cal era a intención? Sí, nun primeiro momento, como ben dixeches na intro, pois, dadas as novas circunstancias que nos tocou vivir a todos, a adaptación a este confinamento, primeiro momento quixemos que os alumnos pois tiveran novas formas de expresarse, pero tamén os propios profesores tivemos que adaptarnos metodolóxicamente. Entón, como un primeiro paso, se me ocorreu a idea de que os alumnos fixeran unha lista cas sensacións, cos sentimentos que estaban vivindo durante esa situación tan de novidade, non? E a idea foi, nun segundo paso, pois que lle puideran poñer música a todo ese tipo de sentimentos que lles pasaban pola cabeza. Vicente, cantos alumnos e alumnas participaron ao final, foron pasando, digamos, polo proxecto? Foron un total de cerca de 22 alumnos, 21, 22, pero eran rapaces entre os 9 e os 26 anos. Entonces, tamén foi complicado buscar un fío conductor, porque debido ás diferenzas evidentes cognitivas entre o alumnado. Cognitivas, imagino tamén a hora de expresarse, non? Porque cada un terá, independentemente da idade, tamén cada persoa é un mundo e expresa e sinte as cousas dun xeito diferente. Exactamente. Que nos podemos atopar nesa web, por certo, notasconfinadas.com, non? Notasconfinadas.com, sí. Bueno, antes de nada tamén quixera agradecer a un membro do AMPA, que é Jorge Cebreiro, que foi quen levou a cabo todo o diseño web, que é un traballazo. Pois é unha especie de galería, unha especie de museo no que podes encontrar cada unha das composicións individuais dos alumnos, xunto, que me pareceu moi importante, unha descripción propia de cada un deles, das sensacións que quere transmitir, pero de moi diversa índole. Hai xente que o fai máis esquemático, outros que o fan máis prosaico, pero me parece moi importante esa labor didáctica que tamén fixeron os alumnos explicando as súas obras. E logo tamén, como portada do proxecto, fixemos unha composición grupal entre os 24 participantes, sumáronse algún exalumno do centro, que se chama COVID-19, precisamente. É unha peza que trata de describir o desasosiego pois que nos fixo sentir este virus a todos. Precisamente a pregunta para unha persoa que é profana, ás veces non ter unha canle, digamos, de expresión para unha persoa, por exemplo, que non estudia música, imagino que para vós como artistas, non sei se esa sensibilidade artística, neste caso a musical, que en outros ámbitos pois pode ser pois a literaria, ou quen escribe ou quen pinta, non? Esa sensibilidade pode servir como válvula de escapa que ao mellor outras persoas non teñen, non? Sí, exactamente. Unha función terapéutica que lle decía os rapaces, non? É como facer terapia na clase. Cando fixeron a lista, pois me comentaron a min, entonces sempre eu trataba de que viran a parte positiva, non? Moitas veces os alumnos se centraban pois en sensacións como medo, estrés, ansiedade. E claro, como representas eso ca música? Pois evidentemente tivemos que irnos a lenguaxes musicais menos convencionais, incluso a veces o que se denomina música relacionada co ruído ou incluso ca disonancia, porque se ti queres transmitir unha sensación negativa non podes recurrir a unha melodía puramente tonal, non? Sorprendeute
bueno, pues, o froito, xa non falo de calidade, senón precisamente falabas dos diferentes estilos e dos xeitos moi diferentes que nos podemos atopar entre os traballos que se presentaron. Sorprendeute algunha das obras? Sí. Eu diría que a maioría teñen cousas que sí que sorprenden. É unha bagua que non lle demos en máis ocasións aos alumnos esta oportunidade de sacar o que levan dentro, porque nos podemos perder moitas veces toda a súa vena creativa. Ao mesmo, esta foi unha idea que xurdiu por mor das circunstancias, pero pode dar pé ao mellor a futuros proxectos similares, non? Sí. Efectivamente. Bueno, eu de feito xa levo desarrollando este tipo de traballos con anterioridade, incluso estou investigando a nivel educativo pois o que é a potenciación da creatividade na escola e na música. Evidentemente esta situación que nos tocou vivir pois deu pé a este proxecto. Vicente, ti agora un pouco como integrante da plantilla do Conservatorio, para todos, imagino, tanto para os docentes como para os alumnos, foi unha experiencia este confinamento diferente porque alterou moitas cousas, aparte da experiencia de estar enclaustrados na casa, que xa, pois neste caso, pois o proxecto Notas Confinadas contribuía un pouquiño a paliar ou polo menos a axudar a desafogar eso que se levaba dentro, pero a nivel xa académico, supoño que para toda a familia do Conservatorio, alumnos e docentes, xa non falo das familias, non? Pero para os implicados nos estudios foi un desbaraxuste un pouquiño, e iso que a verdade é o esforzo que fixeron todos, tanto vos como os propios escolares, para que o curso, digamos, non se vise afectado, foi grande, foi moito traballo. Sí, claro, tivemos que adaptarnos, por exemplo, o que máis preocupa, non, as familias moitas veces é o tema da avaliación. Claro que hubo que facer modificacións na forma de avaliar. Eu, no meu caso, por exemplo, a hora de elaborar este proxecto, evidentemente tamén tiven que avalialo. Non decidín avaliar os resultados finais, evidentemente non é de recibo poñer unha nota a un produto artístico, non? Pero sí que puiden valorar o que é o proceso, non? O que é o traballo semanal. Este traballo levou unhas 10 semanas de duración, entonces sí que o progreso do alumno durante cada semana, eso sí que se pode avaliar. E logo, en canto a métodos e medios, foi toda unha novidade para todos. Poñernos todos e actualizarnos co videochamadas por Zoom, videochamadas por Skype, WhatsApp, sí. Foi toda unha novidade. Será prexudicial para o desenvolvemento educativo dos rapaces ou ese esforzo contribuirá a paliar eses prexuizos? Hai determinadas cousas que sí que a actividade presencial é ineludible. Por exemplo, no estudio dun instrumento, os medios que temos hoxe en día tecnolóxicos non permiten unha transmisión de sonido óptima, entonces sí que nese sentido nos vimos prexudicados. Pero para outras cousas tamén as tecnoloxías teñen as súas bondades, e tamén temos que saber adaptarnos sempre á situación que nos toque. Vicente, rematamos. Sí que me gustaría que a través da sinal de Radio Culleredo puideses mandar unha invitación a toda esa xente que non coñeceu este proxecto, este Notas Confinadas, para que se achegue a él e disfrute, estou seguro, con os traballos que se presentaron. Que lles decimos? Pois que se teñen un momento, que entren en notasconfinadas.com e descubrirán pois toda unha galería, todo un museo de pezas compostas polos rapaces, xa digo, desde os novos estos 26 anos, e sempre se podrán sorprender de como a veces unha mesma sensación que sinten distintos alumnos ou incluso o propio INTE, que cada unha exprese dunha forma completamente distinta. Pois é unha invitación, un convite que nos fai Vicente Castro, profesor do Conservatorio de Culleredo e impulsor de Notas Confinadas, o proxecto para que o alumnado do centro expresase os seus sentimentos a través da música respecto do confinamento que todas e todos aínda estamos a vivir de algún xeito. Vicente, noraboa polo traballo e moitas gracias. Gracias.